Fue una de las primeras medidas que el presidente Núñez Feijóo tomó y hoy sigue convencido de que fue la más acertada, la supresión de los altos cargos. Que é posible a mesma coordinación, ou mellor, que é posible a mesma eficiencia ou incrementada incluso, e que por suposto é posible funcionar con menos, que creo que neste momento que nos están pedindo as familias ourensanas e as familias galegas, que é que a administración lle custe menos aos cidadáns, que a administración sexa máis austera, máis liviana e que a administración sexa máis áxil. Con respecto al plan Impulsa Ourense, Núñez Feijóo anunciaba que hay ya más de 20 millones de euros de distintos proyectos interesados en acogerse a sus beneficios. Vamos a proseguir co plan Impulsa, estamos explicándolo a nivel comarcal, vamos a explicarlo a nivel sectorial, seguiremos tendo reunións cos emprendedores, cos asociacións de empresarios, cos axentes sociais, porque creo que máis que nunca hai que mandar unha mensaxe á sociedade. Se vostede quere investir en Galicia, invista en Ourense. Se vostede quere plantexar unha pequena empresa, unha mediana empresa en Galicia, Ourense é un sitio donde ten todas as facilidades e todo o compromiso da Xunta de Galicia para facelo. E esa aposta polo interior do interior sigue vixente todos os días nas políticas sectoriais, nas políticas económicas e nas políticas de emprego da Xunta de Galicia. Núñez Feijóo insiste en que la Xunta prima a la provincia de Ourense y valoraba el traslado de la plataforma agroalimentaria de Ourense a Lugo. Non creo que sea unha boa noticia para Ourense, e o que si lle podo asegurar é que a Xunta de Galicia, a pesar desa decisión, vai a seguir apostando por Ourense e vamos a seguir traballando por esta provincia. Sería bo saber exactamente a que obedece esa decisión e se hai algún tipo de influencia política ao respecto.